estamos enseñando a xente como facer unha limpeza e como coordinar un grupo para facer limpezas máis especificamente nos pellets, pero tamén unha limpeza en xeral de praias. Por que? Porque vemos a demanda da xente de que quere limpar. Foron as nosas compañeiras de Noia Limpa que nos deron o aviso dos primeiros vertidos e vemos que a Administración, a Xunta, non está facendo estas limpezas. Viñemos a formarnos porque queríamos facer unha limpeza grupal o sábado. Pensamos que era mellor coordinarnos con Adega e cos concellos e entón puxémonos en contacto con Adega e pois por eso estamos facendo. Barremos area, que parece moi absurdo, pero sí, vamos a barrer area. A poñemos aquí e despois cos coladores vamos quitando os pellets. Intentamos coller. Hai dúas maneiras, se está a simple vista, bárrelo e recóllelo. Se está un pouco máis ao fondo, pois sabe, hai que meterle un pouco máis a pala, coller un puño de terra sin entrar moi ao fondo para non danar as especies que hai aquí e coller o caso. Aquí cada un sálvese un pouco quien pode. O traballo voluntario e a organización ao final é a resposta á inotitude, ao desprecio polo medio e a ver que isto que non se está solventando de ninguna forma e non somos moi conscientes de que ao final a forma na que nos traballamos é moi precaria e moi aprendendo día a día, pero que se non nos organizamos aquí isto non se lle dá resposta de ningún tipo. Dende logo que non se coordina dende o concello. Enviaron pues, os seus traballadores, pero non está coordinado de ninguna forma. A xente ten moita raiva, quere limpar, pero o que vemos tamén que ás veces esas ganas de limpar son contraproducentes. Hai que ter cabeza, hai que saber en que praias traballamos. O ideal sería que as administracións hubieran actuado antes, porque nos ao primeiro aviso tivemos o 17 de decembro, que digan a verdade do que realmente está pasando. Ao final, a nosa autoorganización é a resposta a unha xestión que non é que sexa unha mala xestión. Podería ser unha mala xestión, pero non, é unha xestión que non existe, unha xestión que é nula. Este problema podería se ter atallado moitísimo antes, teria sido moitísimo máis fácil e non o desastre no que estamos agora inmersos. Non soy pellets, estamos atopando con, mira, un montón de outros residuos. Parece que tuveron que traer pellets para que veñamos a limpar as praias, non sei.